Moi boas, voltamos con a nova edición de Paquetiños Roleiros. Penso que xa é a edición número 81, despois de varios anos. Neste caso, troques de facer un paquetiño por cada unha das... Mirades que teño varios pedidos del refugio de Riope ou de Little Light, sabedes que están agora fusionados. Quería facelo en conxunto porque, bueno, a nivel paquetiños, pues ao final cada un destes non representa moito, é unha review bastante escueta e así podo dedicar un poquinho máis de tempo a un análisis global, aunque tedes, pues, lo poñerei despois no final do vídeo un enlace por se vos interesa, pero un análisis ás editoriais e roleiras a altura de abril 2025 e podedes ver o seu apartado del refugio de Riope que fixen unha sección para eles, porque me parece que é unha das editoriais a ter en conta. Neste caso, en todos os casos que el refugio envía este tipo de manuais ou de suplementos ou de complementos incluso, pois chega esta bolsilla tan chula que a mí me encanta coa súa pegatina para poder abrirlas e ter dentro o manual. Tamén adoitan meter esta bolsilla, a típica bolsa de cómic para proteger. Eu en algúns casos incluso as guardo así xa para manter máis cuidado o manual. Neste caso vos podo decir este número 3, o pequeño kit de diseño experiencias, que é sobre a línea cajón desastre de un diseñador, que teño por aquí as outras dúas anteriores que xa vai un trío, ves que os teño guardados no mesmo sobre. Non sei se me caberán as tres. A primeira era pequeño kit de diseño narrativo para construir grandes mundos e jugarlos despois. E despois chegou o kit de diseño mecánico. E como terceira, pues chega este, porque el juego no es la experiencia. Reflexiones y consejos más allá de la narrativa y la mecánica para mejorar la experiencia de juego. Son este tipo de chamar suplementos ou manuais ou teorías roleiras ou como lhe querades chamar, porque ao final estos son guías, non? Son guías para poñer en negro sobre blanco algo que igual todos temos interiorizado na cabeza, non? Que supone cada un destas temáticas agora de querer diseñar un xogo propio ou mesmo editalo, pero que axuda a que, bueno, pues que Pepe, que ten unha cierta experiencia en diseño de xogos, pues que te poña cales son os pasos que va dando agora desta construcción, non? Vedes aquí o índice, é un libriño en A5 tapa blanda, sin solapas. Sabedes que a mí as papas sin solapas non me gustan moito, pero bueno, por o tema este de que si os estás vende, pues non es queda así como aberto, pero bueno. Interior en blanco e negro, sabedes que ilustracións pues son típicas, como que serán collidas stock ou algo similar. Letra clara e grande para lerse cómodamente. Lógicamente tamén ten o seu PDF, pero este caso xa igual non é tan necesario porque estamos falando de que unha guía, non, o sea, non é un xogo de rol onde ti necesites esa... Pero bueno, eu sempre me gusta telos. Aquí temos xa os tres, non vos dixen o precio, vou miralo por aquí que teño unha chuletilla. Na página web del refugio de Riope son 15,90 máis que en PDF 17, creo que son 18,90 co PDF, e despois vos deixarei os enlaces despois na caixa de descripción. E no caso, se queredes pillarlo en Tesoros de la Marca, está a 15,10, pero lembrade que a opción de Tesoros de la Marca é só así, físico, o sea, non ten o PDF. E agora mesmo penso que a opción de só PDF na web del refugio non hai, efectivamente non hai. Entón, se queredes o PDF, lembrade ir a web del refugio para poder reservarlo. Non sei, vou a facer aquí os experimento, pero non cagala, experimento en vivo, de se me caben os tres no mesmo sobre. Pasa que como solapa e adhesiva a veces dá un pouco de
de lata. Eu penso que sí que debería de caber. Temos xa os 3 xuntiños e guardadiños para a súa lectura e consulta cando queramos. E agora vamos a pasar a outras dos pequeñas ollas que pedín en consunto. Son, primero vamos a empezar por a que propiamente del refugio, que es análisis forense digital 48 horas en la escena del crimen. Es un suplemento para 24 horas en la escena del crimen, que este manual publicado por el refugio de William Long, traducción de Óscar López de Ahumada. Unha proposta moi interesante que nos trae agora un pequeno suplemento. Vedes tamén como ben protegido, que é como un díptico realmente, un tríptico, mellor dito, por dúas caras, ben plastificado e duro, e está plastificado en brillo. Sabes que a mí o brillo non me gusta moito polo tema dos reflexos con a luz vertical, pero bueno, é un pequeno suplemento que lle dá alonga un pouco a vida do xogo de William Long, que ten un prezo de 7,90 si é así solo, €1 máis se queredes o PDF. Lógicamente tamén se queredes mercalo en Tesoros de la Marca, o 5% un precio tan cativo non é moito, son 7,50, pero bueno, por 7,50 tedes este suplemento. Como decía no anterior vídeo na de Narcís Roleira sobre as editoriais, bueno, pode haber quen diga que, ostras, al final 9 € por un tríptico, pois vaya gracia. Aparte non podo mercar solo PDF, porque esta sería unha boa opción, para mercar en PDF só, ¿no? E poder imprimilo ou directamente usalo en digital, porque sabedes que son apenas un par de tabuas e non demasiado texto. Pero bueno, como sempre vos digo, para mí non é caro algo que vale menos de 10 €, que te va a dar mínimo ese par de sesiones de rigor, e porque ademais pues ten que haber un traballo. O autor ten que percibir algún royalty por esta publicación, o traductor pues tamén terá que facer o seu traballo, a editorial tamén terá que manterse activa para poder traernos máis produtos como este, e ao final hai un coste de produción e sobre todo tamén de entrega, non? Entonces, porque aparte, isto non sei, vos me diredes, si vivides en grandes cidades, si este tipo de produtos en tenda é moi factible. A mí me parece que é complexo, ¿no? Pero bueno, eu creo que este tipo de propostas que son moi de chío, está ben que se traigan, e como decía nese vídeo análisis, pues ten que haber pequenas editoriais que se atrevan a traer estas cousas, senón pues directamente non as teríamos e teríamos que recurrir pues eso, a chío, a traducións fans e tal. Pois me parece moi ben que se publiquen. Terá unha tirada pequena, porque ao final cantas ventas tendrá isto, 100, 200, 300, non creo que chegue a tanto. Pois multiplicade o seu valor pola venta e calculade os custes de producilo, e ao final pues algo máis ten que haber, non? Me parece que por menos deste importe non debería de poder traballarse nada. E vamos a dar paso a Revoluciones, unha nova extensión para Trueque por parte de Pepe Pedaz con a colaboración de Nacho Abal, o rigor o sobre de rigor para proteger. Xa temos bastante vida tamén con Trueque. Pois podo ensinar o que salió hasta agora, pero bueno, a 5 o típico, cuberta en cor, sin solapas, interior en branco e negro moi
moi escueto en ilustracións, porque aquí o importante é o material. É unha proposta que está moi interesante a nivel de a mecánica de trueque trasladada ao tema de revolución. A mí me lembra moito a Camaradas, o xogo que publicou Cursin, que é un PBTA, que trata un poquinho do mesmo. E teño por aquí, non o tiña preparado, e teño aquí a miña caixinha de xogos indies español. Non sei se o enseñei algunha vez, pero aquí teño todo o que é básicamente vieja escuela e o de Little Lines e el refugio. E vos vou ensinar, vamos a ver todo o que teño eu por aquí misturadas, pois non, todo de Pepe Pedaz. Aquí temos Folk Horror, unha das extensións de trueque con a colaboración de Pepe Pedaz con Óscar Peña. Temos En las tierras del sueño tamén. Temos Vacío por Félix Ríos. E, bueno, despois a trueque o teño por outro lado, que aquí xa temos os cargados de emociones. Vedes que tanto cargado de emociones como trueque están tendo unha serie de extensiones que permiten darlle moita vida a... Permitidme que guarda isto unha vez. Para aí. Dalle vida a unha proposta, unha mecánica que unha vez que a tes interiorizada é moi sinxela, non molesta nada e dá vida ou deixa liberdade para a narración. Un grupo que ten que estar comprometido para xogar este tipo de propostas, moi metido na proposta e ir a favor de corriente, porque se estás buscando outra cousa, pois non. Aquí o que se busca é crear historias narrativas na que disfrutemos vivindo esa experiencia, non? E ben, pois me alegro que Pepe siga sacando propostas e alternativas aos seus dous sistemas clásicos ou básicos, pero ademais Pepe pois ten outra serie de ideas, e é a que os vou ensinar como última para completar este póker de pedidos al refugio, que é algo que eu xa tiña. Esta proposta de Pepe xa tiña, porque ela había publicado anteriormente, pero non había publicado en físico, que é Peloton Weird. Hai un restyling bastante interesante e chulo, e é outra proposta tamén. Bueno, non vos dixen o prezo de Revoluciones, está en Tesoros da Marca a 15,10 e 15,90 na web del refugio, 18,90 co PDF. E neste caso, Peloton Weird, ao estilo do suplemento de 24 horas del crimen, está en 9,90, 10,90 co PDF. É un poquinho máis extenso, non é tríptico, é 4 caras por cada lado. Penso que é tamaño A5, non si. Sí, exactamente, é A5. Un juego de narración compartida con un director de juego en que vagáis por la dimensión Z formando parte del singular Peloton Weird. Vedes que, bueno, pues é un sinxelo de todo. Polas dúas caras, un diseño austero pero bueno, que se lee ben, ademais, ainda que haya combinacións de cores, aquí a letra se lee moi clara, lóxicamente brillo, que se sabe do meu recelo a isto, pero ese ben. E me parece, bueno, unha proposta tamén curiosa, que como sempre vos digo, al final gastes 10 euriños, xogades un par de sesións e xa tedes máis que mascado. Un día calquera que non unha anulación dunha sesión e quedades colgados porque unha persona tuvo algunha ou ausencia justificada, o que sea, pois dices, bueno, pues probamos isto, nos sentamos, xogamos e sacamos unha tarde, unha noite de rol sin demasiadas complicacións. A mí este tipo de propostas me parecen moi interesantes. A súa lectura, lógicamente, é moi rápida e incluso dá pé a
a que boa imaginación e teñas ideas para outras partidas, e ao mesmo tempo, pois, o que vos decía, vos permite organizar unha sesión rápida sin demasiadas complicacións, sin tener que complicarse a vida. Entonces, non é un produto para todo o mundo, pero todo o mundo que o proba, pois va a sacarlle un proveito bastante notable, non? Entonces, con isto se completa este póker de 4 pedidos al refugio de Riope. Agardo que saquen máis cousillas como esta, porque a mí particularmente me dan a vida. E nada, como sempre vos digo, nos vemos nas mesas e se non nas batallas. Un saludo, chao.